Esta terceira edición supera os datos de participación de expositores da primeira e contará con 57 empresas expositoras especializadas neste sector, entre as que se poden atopar compravendas, talleres especializados, recambios, accesorios, personalización de clásicos, miniaturas e moitas cousas máis. Contamos coa participación dunha vintena de clubs de aficionados a nivel provincial, galego e nacional, e tamén de Portugal, tanto de coches como de motos. Contamos, ademais, cunha ampla exposición con máis de 150 vehículos, entre os que se poden atopar coches, motos ou autobuses. Cando ti ves que estás aportando á sociedade o que eles demandan, para o político, neste caso que nos tocan as responsabilidades políticas, pois é unha satisfacción enorme. En este caso eu penso que é unha aposta de Espourense, do Salón de Exposicións de Espourense, é unha aposta acertadísima, unha vez máis, e entre todos vamos a disfrutalo. Estou seguro de que a xente que se anime a vir non vai a quedar para nada decepcionada. Sabe que este fin de semana este evento sea un impacto social, sea un impacto económico, porque al final esto va a traer muchísimos visitantes. Estamos hablando que el año pasado vinieron más de 7.000 personas a visitar este salón, y esto va a ser una repercusión que mucha gente pueda venir a visitar las instalaciones de Espourense, visiten la provincia y visiten la ciudad. Os que nos gusta a automoción e Ourense é unha provincia que ten pasión por o automóbil, por o motor, pois pon en valor ese atractivo. Pero é máis, o sea, se a veces vemos os turistas sacan fotos nos monumentos, pois hai un monumento ao lado da subdelegación do goberno que sempre ve xente sacándose unha foto e que é un reflexo da nosa inventiva e do que supuxo e supón para nós o mundo do motor.